Porque esta operación está amparada polo Banco de España. O presidente do Banco de España era conocedor desas indemnizacións e avalou que se lles dera, e entón, para min é máis culpable todavía que eles. El non pode vir porque está amasando máis para que poidades comulgar con el, así que si por favor facemos unha fila e nos podemos repartir estas hostias para que todos poidades comelas. Moitas gracias e señor Méndez. Gracias. ¿Dónde están los de 500? ¿Dónde están los de 500? Pero que me estás contando? Os bancos teñen o poder e mercantilizan a cultura e son multados artistas solo por tocar na rúa. A casa de Méndez está aquí ao lado, a 100 metros, e irá ata lá a que nos escoite de unha vez por todas e que devolva o que roubou. Vamos entón para lá. Non hai por onde collelos. Os pobriños dicen que non saben nada, que non se enteran do que lles poñen diante, que firman sin saber o que non leen, deben de ser analfabetos. Entonces ahora dicen que, bueno, que como era unha cousa así, que lles poñían así en conxunto e non sabían o diñeiro para quen iba en concreto, pois ahora tratan de salirse pola tanxente. Eu penso que son outros culpables como precisamente os que se levan os cartos. Menudos elementos, había que colgarlos todos. Me parece que 3 ou 4 personas que se van para a súa casa con 40 millóns de euros pareceme un latrocinio claro e evidente. Porque pensamos que isto é un expolio do diñeiro público de Galicia. Eu son un dos clientes de Caixa Galicia. Considero-me estafado, é unha cousa. Se non saco o diñeiro de Caixa Galicia, é polos traballadores de Caixa Galicia. Se non, por toda esa tropa de ladróns e de sinvergüenzas, houbera ido mañá xa a quitar os cartos de Caixa Galicia. Que le vaya bonito, órale, devolve rombado. Bueno, pues eso, aquí queda claro onde vive un ladrón, onde vive unha das persoas que está participando activamente do espolio do común, do espolio público, do espolio dos cartos de todos e todas. Con esto, si vos parece, vamos a ir pechando y bueno, que quiera que siga, pero bueno, en todo caso, para que quede constancia. Súas con niñas. Este sinalamiento público dos culpables vai continuar en próximas datas.